novo episodio de Longa Lingua. Se esta é a primeira vez que nos escoitades ou vedes, presentámonos. Este é un vídeo podcast da Mesa pola Normalización Lingüística que poñemos en marcha para conversar con profesionais de éxito que empregan a lingua galega no seu día a día, así danlle vida. Hoxe contamos coa presenza de Federico Pérez, filólogo, actor, humorista e guionista. Moi boas, Federico. Que tal? Moi boas. Moitas grazas por estar connosco. E xa cunha consolidada trayectoria no audiovisual galego, como valoras actualmente a situación da lingua galega no audiovisual? Pois, resumindo moito, ben, pero é como di outro, que tal estás? Ben, pero se queres contoche, non? Considero ben no sentido de que está habendo moita produción, o que pasa é que digamos que está un pouquiño mal repartida, non? Curiosamente, no momento no que máis produción pode haber en Galicia, tanto como produtoras de aquí como produtoras de fora que veñen rodar aquí, coincide no momento no que a Televisión de Galicia máis está, digamos, pasando do idioma, por resumilo moito. Entón, pois, é un pouquiño enganoso, non? Si, hai moitísimas producións, pero non se acaba de cuidar o idioma como eu, como falante, ou como galego que paga os seus impostos tamén, pois desexo que se trate, non? Nese sentido, pois si, hai moitísimas producións, hai moitas producións feitas por produtoras de aquí, incluso por produtoras de fora, nas que últimamente si se coida un pouquiño pois o tema do acento, pero eu creo que deberíamos estar aspirando xa a algo máis, non? A que nas propias producións se falase galego. Bueno, pois eso, como te dicía, creo que a Televisión de Galicia agora mesmo non está axudando moito a esa consolidación tampouco. Crees que iso que está unha corporación, pois que nos últimos cambios xa, por exemplo, dende o máis visual do nome, que sufriu cambios, iso está apostando menos pola lingua que na cantidad de series históricas coñecidas pola sociedade que hai uns anos, por exemplo? Sí, no, xa solo polo feito de que non sei cales son os motivos nin as causas, eu tamén mo pregunto como traballador desto, non? É como fillo da propia TVG, que eu, pois, o único que teño é agradecemento e poño en valor pois todo o que a Televisión de Galicia creou, con múltiples formatos, con moreas e moreas de series, e hoxe en día, pois, non sei, unha das xustificacións, non sei se peregrinas ou como definila, que se dan é que non se poden competir coas plataformas. Bueno, evidentemente non podes competir con unha plataforma, pero ti és unha televisión pública que se debe ás galegas e aos galegos, unha televisión que foi creada, que está nos estatutos, como potenciadora, dinamizadora e creadora de contidos en galego, para, pois, efectivamente, para dar visibilidade, para espallar e para normalizar o noso idioma. Entón, pois, quer dizer, eu non creo que teñas que competir con ninguén, simplemente crear os teus propios produtos e bueno, pois, ser unha ferramenta máis da construción do relato dos galegos e das galegas, pois, no noso país e na historia, e creo que non se está facendo, estáse deixando de facer. Sí. E crees que pola banda das institucións que están aportando, por exemplo, en forma de subvencións ou similar, que están apoiando o suficiente audiovisual en galego? A ver, todo está ben, pero nunca é suficiente, evidentemente. Pero bueno, isto poderá o decir tamén pois o profesional que traballa no sector inmobiliario ou automobilístico, que nunca vai ser suficiente. Agora, bueno, pois todo o que se aporte fai falta. Eu creo que un sector bastante estratégico como é o audiovisual ou cultural en xeral, pois, por parte das institucións públicas, ten que estar moitísimo máis, non sei se blindado, ou polo menos con
moitísimas máis axudas, porque, bueno, despois está o sector privado, que, bueno, o que ti podes recorrer para pedir as axudas que ti consideres oportunas, pero claro, bueno, eso xa depende de intereses privados, nunca mellor dito. Entón, claro, o público, eu, desde logo, sempre lle demando e sempre lle demandarei que apoie, porque non é algo, digamos, particular ou un capricho de 3 ou 4 artistas que queren facer o seu rollo e xa está, non? É crear para difundir a cultura, o idioma e todo o que é Galicia. Sí, claro. E crees que tamén faría falta unha maior rede de distribución do audiovisual en galego? Pois, efectivamente, fai falta maior e de máis calidade, non? Tanto cantidade como calidade. Por exemplo, a Academia do Audiovisual ten unha iniciativa moi boa, que é que todas as películas premiadas ou non, pero sí, candidatas aos premios Mestre Mateo, pois acábanse expoñendo por aí, a xente ten a posibilidade de velas nun circuito que non é, digamos, o máis común, que é cines ou teatros en grandes cidades ou en grandes vilas que sí que xa os posúen, senón que tamén é importante, e neso tamén contribúe bastante toda a xente de Mister Misto e de Cine na Rúa, para espallar todo o cine que por lugares que non contan con unha sala ou non contan con un auditorio porque a xente os vexa, cine de verán ou cine ou no inverno, pero en pequenos locais ou espacios sociais que bueno, no que a xente poida ver cine que de outra maneira teria que desplazarse, teria que... Aínda así, bueno, son dous exemplos, pero eu creo que é moi bonito facer películas, e nós broveamos sempre con eso, pero como non as vexa a xente é como se nas fixeras, entón a distribución é fundamental, evidentemente. Sí, claro. E, por exemplo, mellor noutras partes de España, que, por exemplo, en Cataluña, tamén co catalán, teñen ao mellor un mellor circuito de exhibición do audiovisual catalán? Pois, a ver, eu descoñezo por completo, descoñezo como é todo o sistema catalán, pero non sei, dá má sensación de que o coidan un pouquinho máis, Eu, por algunha experiencia de compañeiros cataláns ou de viaxar algunha vez, pois si ves que hai, non sei, ao mellor outra, non digo cariño, pero outro respeto polo que se fai ali, é para que a xente o poida ver, que é o fundamental. Sí. E pensas que o mellor no exterior ás veces valoran máis o noso visual que nos mesmos? Por exemplo, as pezas que se están nas plataformas ou similar? A ver, un nunca é profeta na súa terra, e quen máis leña che vai dar vai ser sempre o teu primeiro o teu contorno principal, non? A tua contorno principal. Pero, non sei, por aí, si o sei por experiencia propia, que o audiovisual galego está moi ben valorado. Aquela época da que falábamos antes, cando a mellor na televisión de Galicia había, ao mellor, dos 7 días da semana, 4 ou 5 había series en prime time, non? En horario de máxima audiencia, series como Matalobos, como Padre Casares, como Era Visto, como Serra Moura, e antes, non? Bueno, series que foron premiadas a nivel europeo. O tema máis que das repercusións da valoración que se pode facer fora do noso audiovisual, eu creo que é boa, é importante. Houbo anos, xa hai tempo, non? Agora, ao haber menos produción para a TVG, hai menos posibilidades de que tamén che valoren fora. Agora, o que se valora fora moito é, hai unha serie de un certo sistema xa, unha pequena industria galega con 6-7 produtoras que teñen bastante peso, traballan non só para aquí, senón tamén para fora, sobre todo máis para fora. Entón,
os profesionais e as profesionais galegas e galegos estamos, bueno, pues ben valorados. Eu, cando vas por aí, pues a xente dixe, joder, pues traballades ben os galegos a parte de facer de narcos xa sabedes facer máis cousas. Eu sí, sí. O que pasa é que, bueno, formo parte dos tópicos e dos clichés, entón hai que tamén aprender a desfacerse deles. Pero eu si voto de menos, non? Pois toda esa produción que había para a Televisión de Galicia, voto a de menos, e despois voto de menos que esas series en galego pois tamén teñan máis distribución fora, o sea, máis ou algunha, pero como co galego como lingua vehicular. Eu gústame que se fagan cousas como faría, de feito participo nelas, porque, bueno, hai que traballar, pero eu creo que xa este momento de bueno, sí, xa en Galicia, pois fálase con acento galego. Bueno, sí, pero, quer dizer, se queremos ir ao realismo máis puro, pois eu xa propoño que, non digo que sexa toda en galego, non, ainda que me gustaría tamén, pero, bueno, pois que haxa personaxes que falen en galego, outros que falen en castelán, outros que falen en inglés, bueno, pois non sei, se queremos buscar realismo e naturalismo, pois vayamos tamén a eso. Entón, ese é o que máis boto de menos, pero, bueno, sí, somos unha industria que estamos, que temos así certo peso xa no Estado español. Sí. E agora, por exemplo, nas plataformas, que tamén se ve que hai cada vez máis filmes ou series dobradas en galego, crees que o mellor que as grandes compañías ou produtoras que de fora de Galicia ou así que controlan iso que lles costou comezar a implementar o galego? Costa, porque, a ver, como supoño que costaría cando empezou o cine, costaría implementar novos retos, ou do cine mudo ao sonoro, despois do sonoro do inglés a outros idiomas que non foren inglés. Claro, dentro do Estado español vivimos moi marcados polo centralismo ideolóxicamente, socialmente, políticamente, culturalmente, claro, no tema do cine, das series, do audiovisual en xeral, mesmo do teatro, pois claro, a sombra do ciprés madrileño é moi alargada, entón, pois costa que se escoiten outros idiomas. Afortunadamente, desde hai un tempo cada vez menos, por iso che falaba tamén do acento, entón, claro, nós como sociedade, ou, bueno, como persoas, pero nós como traballadores desto, pois tamén creo que temos unha responsabilidade a hora de demandar que se fagan máis produtos, pois eso, no noso idioma, de exixirlle ás produtoras. As produtoras diránche, bueno, é que as plataformas ou os grandes canais que compran isto, pois, bueno, pois son máis conservadores e queren que o castelán sexa o idioma principal. Costa moitísimo, pero hai que bater os cornos e hai que darlle e presionar todo o que se poida. Entón, tes algunha proposta, algunha medida que crees que se debería adoptar nesse sentido? Xa por parte de institucións ou dos propios profesionais? Bueno, a ver, eu o recado que lle mando sempre ás produtoras e aos canais é que confíen, así como eu creo que o audiovisual, a industria cinematográfica, de series, digital, é un continuo unha continua ida cara adiante, non? Aparecen novas formas de contar, aparecen novos xeitos, webseries, contidos digitais. Entón, así como están esa parte, digamos, máis técnica, non? Oxe, con un iPhone podes gravar un plano xeral ou podes rodar unha película, pois eso, co galego tamén podes contar historias. Entón, pois, por que non? Que proporía eu? Pois, non sei, eu creo que canto máis
cantas máis cousas se fagan, incluso certa xente, actores, actrices, directores, directoras, que teñen ao mellor certo peso, digamos que se conciencien ao mellor un pouco máis, se fagan cargo e fagan produtos no seu idioma, pois claro, despois Movistar vai dicir, pois mira, fulanito de tal, non quero dar nomes, non, ni meter a ninguén en compromisos, pero fulanito ou fulanita fixo esta obra ou esta película ou esta serie fixo en galego, e funciona, non? Porque, a ver, a todos nos encanta Lars von Trier en danés ou en o que fora, que é un idioma que ten moitísimos menos falantes que o galego. Aparte o galego, aínda por encima, está dentro da lusofonía, é outra plataforma máis para ser espallado. Entón, eu creo que hai múltiples direccións e moitas canles polas que ir, e que reivindicar que o galego é tan válido como calquera outro idioma para contar historias. Pois no caso do público infantil, que é o futuro da lingua, antes existía a plataforma do Xabarín Club, como aparece na tua camiseta. Compre reactivar esta plataforma, ou que medidas se deberían adoptar aquí? Sí, a ver, o Xabarín Club foi, bueno, creo que non está mal utilizado o tempo verbal, porque hoxe en día foi un dos fitos máis importantes e históricos da nosa televisión, é unha das ferramentas que máis galegas e galegos falantes construiu, non, de alguma maneira, e creo que non se soubo xestionar ben o futuro do Xabarín. Bueno, o futuro nin o presente, creo que agora está aínda que hai un canal ou unha plataforma, digamos, dedicada aos máis novos, creo que con dúas canles en aberto, como son a Galega 1 e a Galega 2, creo que hai horas e horas e horas ao longo do día como para seguir mantendo o Xabarín, reactivalo, darlle unha volta, buscar novos contidos, novos deseños, porque realmente esa é a canteira, tanto audiovisual, pero sobre todo lingüística de Galicia, a televisión. Hoxe en día, afortunadamente, pois eso, cos novos formatos, cos teléfonos móviles, con todo, co streaming, co Instagram, co TikTok, con todo, pois claro, hai que tirar, botar man deso, porque, bueno, pois tamén dos principales consumidores dese tipo de mecanismos, pois son a xente nova, hai que ir por aí, pero claro, pois eso, podemos ter un Xabarín para a tele, un Xabarín para os dispositivos móviles, pero creo que con moita máis presencia. Eu creo que agora mesmo debe estar aproveitado a un 5 ou un 10%, e creo que se non é o Xabarín, pois será o Bacuriño, ou cambiámoslle de nome, ou a Miñoca, pero algo, volver a ilusionarnos con ese tema. Sí. Actualmente, como hai moitos profesionales novos que están entrando no audiovisual en galego, en Galicia tamén, como ves esta situación do sector actual? Con toda esta xente nova que se incorpora? Ben, todo, como digo outro, todo o que veña a rede de peixe, o sangue novo, a xente nova. A ver, nese sentido tamén cambiou moito o panorama, porque a televisión de Galicia era como o campo de xogo, non? Era o que había, case todo tiña que pasar por aí, ou pasaba por aí, máis ou menos. Hoxe en día, afortunadamente, polo que falábamos, non, das redes, das novas tecnoloxías, dos novos formatos, pois eso, dan cabida, pois este mesmo espazo, non? Dan cabida a xente que quere experimentar con novos formatos, que quere probar cousas novas, que quere contar historias dun xeito máis independente.
creo que a propia Televisión de Galicia ou a corporación dun nome que agora mesmo non sei cal é o novo, pois creo que non está deixando moito espazo a esas novas creadores e creadoras, pero afortunadamente a xente sigue querendo facer cousas, aparecen, pois eso, mozas e mozos e non tan mozos, non? Xente que a mellor igual pois ten unha certa idade xa, pero digamos como creadora e creadora pois están empezando, pois tamén para esa xente hai espazo xa tamén. E todo este público infantil e juvenil como o futuro da lingua, e como ves o futuro do visual en galego, o que lle desexas? Desexolle que as institucións, que a administración pública que lle dea unha voltiña ou unha voltaza que necesitamos que o público sexa o soporte sobre o que seguir construindo contidos, sobre o que seguir poñendo en valor a nosa lingua. Eu sempre poño o mesmo exemplo, non? A ti cortanche un brazo e podes seguir vivindo. O que pasa é que as circunstancias van ser máis complicadas, vai ser máis difícil, non? A lingua é o mesmo. Podenche quitar a lingua e podes seguir vivindo, pero vas ter unha ferramenta menos para comunicarte, sobre todo ca xente que te rodea. Non é algo excluinte, non é unha secta, non é, mira, os que falan galego, ali a rincón. Non, é algo para comunicarse con miles e millóns de persoas. Entón, pois eso, pídolles as institucións que potencien moito máis todo o audiovisual, as artes en xeral, porque é a forma de crear cidadáns libres e críticos e non borregos. Pois sí. Pois agora xa, despois de tratar estes interesantes temas sobre o audiovisual en galego, pois xa chegamos ao remate deste episodio. Moitas grazas, Federico, por acompañarnos no programa. Moitas grazas a vos, e aquí estamos por que faga falta. Moitas grazas, e grazas a vostedes tamén por escoitarnos e vernos do outro lado da pantalla, e seguímonos vendo no seguinte episodio de Longa Lingua.